Señoras e señores, mozos e mozas, con todos vostedes, Pedro Brandolín. Gracias por este aplauso espontáneo. Bueno, eu son Pedro Brandolín, son da Coruña. A Junta de Fans tiña que ter, pois son dali, no, son dali de San Pedro de Nós, non vedes, San Pedro de Nós, que bonito, pero non viña a contar eso, viña a contar hoxe a miña vida, eu non sei se vos lestes de conta, cando entrei aquí, eu son anoréxico. Non se digas o cando te miras ao espello e te ves gordo, es que eres anoréxico, non? Pois si, vamos, tenho unha anorexia galopante, non? Eu levanto pola mañá e digo, Dios mío, que anorexia teño, No, a verdad, supoño que sabes de conta, cando entrastedes, que eu son gordo. Deste vos de conta? Non, porque como eu son gordo, aparte o meu de estar gordo, de ser gordo, perdón, non é de agora. Eu hai 2 semanas era gordo, hai un mes que me fui para Ferrol por aquí xa era gordo tamén. No, é máis, eu xa era gordo antes de nacer. Acordo un día que estaba ali miña nai, embarazada de mí, non? E dixo ela, pois pola tarde vou ir ao hospital a facer a ecografía. E dixo, pois vou contigo. Nestas tardes contas, cando sabe ver, fun con ela, non? Eu chegar ali, estábamos o médico, non? O médico facendo ali a ecografía, sabedes como vai, non? Sentado con esto, entón, señora, non nos cabe na pantalla, tenemos que inventar algo, non sei, e que inventaron? El home cinema, pantalla.